Boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a unha nova conversa, se non me equivoco, creo que esta vai a ser a conversa número 54 do Radar. Estamos chegando ao final da tempada, pero antes de pechar, de baixar a persiana polo verán, toca facer unha serie de conversas para darlle o broche de ouro a esta tempada que está sendo moi boa, que estamos tendo a tanta xente boa, tanto talento, e a semana pasada tivemos o regreso de Javi Chapela. A próxima semana, despois desta conversa, vai haber outro regreso e hoxe hai outra persona, hai outra artista que volve. Non é secreto porque está no título, quero dicir, no título xa vedes quen é, non é que agora eu vaya a ser misterioso, pero sí que quería facerlle unha presentación que me apuntei aquí porque dixeme, voume facer unha presentación un pouco ben escrita para non olvidarme de cousas, porque creo que ben o merece, porque hoxe estamos, e isto digo totalmente en serio porque xa vin varias veces actuar, o sea, non é que escoiten Spotify, non, é que xa vin actuar en directo, estamos ante unha das mellores voces que hai en Galicia e posiblemente, e isto digo con pero se me enche a boca ao dicilo, das máis infravaloradas que temos ahora mismo. Non só é cantante, modelo, actriz de doblaxe, profesora, fai de todo, o sea, fai todo o que podes imaxinar o fai ela, é tan versátil que é capaz de rapear, de cantar, de levar a súa voz a un estilo máis soul, R&B, facer de todo o que un se pode imaxinar que se pode facer cas voces. Como dicía, pasou fai tempo, conversamos xa nunha conversa de 40 minutos, 50 minutos, que estivo moi guai, moi interesante, con moitas reflexións para que todos apuntemos e anotemos para o noso día a día, porque ela é unha muller, unha persona, é unha cantante, é todo o que podes imaginar que transmite tan boas vibras que era obligatorio traela. Aparte era obligatorio porque ten 2 singles novos que son crema pura, que imos a falar agora deles porque son do mellorciño que hai publicado neste ano e xa está, o sea, pouco máis, porque o importante aquí é que vexades xa que tedes xa en pantalla. Aló, moi boas, que tal? Moi boa, xeñal, a piques de secar as bágoas de emoción. Vaya presentación, tío, que guai. To, Moitísimas grazas. todo verdades porque xa te dixera da outra vez que quedara moi contento ca conversa e o que digo da voz non é peloteo, non é peloteo porque hai veces que non o digo, hai en conversas que non falo das voces da xente, aí me meto, hostia, que berenjenal me acabo de meter eu solo. Bueno, non pasa nada. Cortamos, cortamos. Bueno, non pasa nada. Pero, joder, vinte xa varias veces, vinte aí en Santiago a actuar dende un balcón, vinte no Festival da Luz xa cunha produción máis tocha, xa acompañada, de banda tal. E claro, eu sempre digo, porque ao final Spotify se pode un pouco maquillar. Home, a miña voz non se pode maquillar cantando, o sea, eu canto, non vai a sonar moi ben en Spotify, pode sonar decente, pero moi ben non. A túa sona espectacular, pero o que é en directo, o directo é o que dita a verdade. No teu caso é absolutamente certo todo o que digo. O sea, é así. O sea, Para min o directo é o punto máis forte e sí que considero que é unha das miñas bazas coas que mellor xogo, porque realmente encántame cantar en directo. Sinto moitísima conexión co público e creo que eso é algo que se sinte. É imposible non facelo, non se pode mentir. Cando un artista está metido ao 100%, sinte ese amor cara a xente que está a escoitar, é innegable que iso mellora a calidade musical. É algo do que estou moi agradecida, de que teñas os comentarios como o teu de o teu directo é moi guai, tía. Eso é o que máis feliz me fai no mundo. a ver, eu lembrome, e quería falar dese precisamente do Día de Santiago, porque claro, o Día de Santiago posiblemente sexa, porque en Santiago na terraza vinte a ti, vin a Hidden tamén, e posiblemente sexa o tipo de concerto, o tipo de actuación para que esa conexión artista-público exista, porque claro, ti estás arriba de todo, o público está abaixo, vai pasando xente pola rúa random que se encontra o que está a pasar, e sin embargo aí, eu polo menos non sei como te sentiste ti ao actuar, eu noteite precisamente con esta conexión e con ese disfrute de decir, vale, estou aquí arriba, tal é a situación que é ou como é, pero tío estabas dando todo, o sea, ese día para min foi decir, buah, isto é tremendo. Foi genial porque sí que estaba notando esas miradas, esa unión, ese
esa chegada da mensaxe, que é algo que se nota. Eu sempre digo unha cousa, que a ver se eu podo fiar ben para que se entenda, que cando alguén che fai tilín, é porque ti lle fas tilín, ese alguén. Como esa conexión que se nota, non? O rollo de cando hai o Mm, tonteo, non? Ese rollo, pois coa música pasa tamén, cando ti notas que estás conectando co público, o público está conectando contigo de volta, porque hai unha comunicación, e iso é a música realmente, esa enerxía que flúe entre dous individuos, que aporta a un e a outro, é unha comunicación bidireccional. tal cual, tal cual. E é moi certo porque eu sempre é algo que me gusta destacar e sobre todo me gusta destacarlo moitas veces en esta tempada, sobre todo, que pasou por aquí xente que algúns nin pisaron escenarios ou que pisaron moi pouquiño, e destacar a importancia de que hai que ter esta conexión ou hai que intentar ter a conexión co público máis alá deso, de que ti estás actuando nun festival como o Festival da Luz, que se estés actuando nun Son do Camiño, que estés actuando nunha terraza, que estés actuando nun bar, que estés actuando para 20 personas ou para 1000, 5000 ou o que sexa, que subas ao escenario buscando que eso pase e non pensando, buah, que está moi lonxe o público e que a xente tal, porque senón aí o directo posiblemente sexa, non sei se nefasto, pero váyase para olvidar. Sí, aí creo que hai como dúas redes de conexión en calquera concerto, que é tres redes de conexión. Ti co espazo, co mundo co que te está rodeando, ti contigo mesmo e ti co mundo enteiro. Como esas tres liñas de comunicación que se abren para todas e para todos. Para min é indiferente tocar para un público de 5, 10 ou 3000 persoas, o paso igual de ben, busco igualmente xerar esa emoción, xérame esa mesma sensación. O que sí que implica, pois bueno, cando hai máis público é máis intercambio desa enerxía, non? Digamos que se magnifica, pero o nivel de importancia que eu lle dou, dá igual para quen cante, todo o público é igual de digno, de merecedor, de todo o meu esforzo e de toda a miña profesionalidade e boa enerxía dese esforzo sempre. Dá igual tocar para un, para 20, para, pois, por exemplo, o Wizzing, que estiven en Madrid hai pouco Mm. presentando un tema que aínda non lancei, que tocando nun bar na rúa, porque a música chega igual para todos e a música ademais ten un poder de equilibrio entre as persoas, todos somos iguales, son tela, como coa lei, non? Tal Pois o mesmo coa música. Mira, vou ver a avisar a xente porque claro, igual hai alguén que este agora nesta conversa, non vamos a repasar a túa vida, a túa carreira, os teus inicios, porque para iso temos a primeira conversa que comentaba ao principio. Na descripción vai estar o enlace, non vamos a tampouco a repetir, igual algunha pregunta sale igual, pero non vamos a repetir todo ese proceso. O sea, na descripción tedes o enlace para que a vexades se non sabedes quen é lo. Pero acabas de dicir ahora mismo un concerto que tamén quería comentarche, esa actuación, concerto, esa actuación, esa canción que estrenaches no Wizzing, esa experiencia que eu cando vim que fuchedes varias persoas de aquí de Galicia, que coñecía eu, alégrome moitísimo. Foi algo que eu vin certa polémica por parte de algúns en redes que me pareceu un pouco innecesaria, e a min alegroume o feito de que fora de salí desa experiencia de estar no Wizzing, que vale, non era un concerto teu, non era ante o Wizzing cheo, pero que se sinte o estar nun escenario nese recinto tan grande? Pois mira, eu sentín que para min era un recoñecemento moi especial estar en Madrid presentando un tema nese espazo, pero que realmente se achegaba moitísimo ao que sentía tocando en espazos máis pequenos, de novo. É como que todo é diferente e todo é ilusionante, pero á vez as sensacións son moi parecidas. Entonces é como a sensación de, buah, quero comer o mundo enteiro, pero entendendo tamén que ese mundo enteiro está moitas veces concentrado en espazos moito máis humildes e que ven sendo o mesmo. Ao final é compartir. É que, mira, todo o que estás a dicir ou o que estás a comentar é un pouco se pode extrapolar á vida en xeral, non? Ao mundo no que estamos a vivir, do calo cada vez me estou dando máis conta de que estamos perdendo o valor a eses pequenos momentos, a eses detalles, esas cousas, porque estamos nun mundo onde o capitalismo onde todo nos está a levar a que o mismo, non? Parece, joder, que un artista líalle a un grupo a Mabú que están, bueno, Ujú, cando estamos grabando aquí, pero estiveron en Coruña e en Vigo este sí. sábado e domingo. Facía unha reflexión, non me sei o nome dela, da cantante, non me sei o seu nome. Facía unha reflexión no seu Instagram
que iba a actuar e claro, que había pouca xente, que bueno, que eles iban a dar todo tal, e houbo quen interpretou esa reflexión como que se queixaba de que iba a haber pouca xente, de que tal, e subiu outra historia para aclarar que dicía: "No, é que o que estou a dicir non é que me queixe de que hai pouca xente, o que estou é que hai que valorar que haxa pouca xente", é dicir, se un escenario, un recinto é de 100 personas e veñen 20, hai que valoralo. E creo que moitos artistas ou na vida, non? Pero neste caso da música, moitos artistas que por esa imaxe de ter que ter todo cheo, de ter que todo sold out, non se valora que se te acheguen 5 personas polo menos a verte que, ostras, xa hai 5 personas que non están no outro lado e te están vendo a ti. Xa, iso é moi valioso e entendo ambos os dous puntos. É de dicir que, por exemplo, cando eu teño tocado en salas hai anos, non? Con Babel, un dúo que tiña de versións e tal, para moi pouquiña xente, e ás veces sentir que algo non está ben, non por como te sintas ti, senón por como quedas cos demais, non? Mm, Esa idea de como vivo as situacións dende os ollos alleos, que eso pasa moito co tema das redes sociais e demais, non? Que temos o postureo, tamén hai unha parte moi evidente que é o noso traballo ao final, entonces ter máis xente xera pois maior capacidade económica de poder sosterte, poder dedicarte a isto, etcétera. Pero creo que na balanza está o correcto, o apreciar o público que vai a verte, pero tamén ser consciente de que, claro, un número baixo non significa que teñas peor calidade musical, pero significa que podes expandir menos a túa mensaxe o que queres facer. Entonces, ser moi agradecido coa xente que está aí, que eu o son moitísimo de corazón, e tamén ser consciente de que non todo é un camiño de rosas e que hai que escalar progresivamente e ser paciente e ter fe, que é algo que para min é esencial, o manter esa esperanza e seguir traballando porque non é un camino doado, especialmente para artistas que non temos nin unha capacidade económica detrás brutal como, pois non sei, unha empresa que aposte por nós mm. ou que temos os contactos, esas dúas grandes redes que moven o mundo hoxe en día e que moitas veces hai moitas persoas que vemos aí que están brilando moi noviñas que levan moito apoio detrás que outros artistas emerxentes non teñen. E tendemos a esa comparación que é innecesaria, por unha parte, porque a arte de cada un é moi distinta e os que están arriba hoxe onte foron como o resto, non? Estaban Mm. aí currando o seu espazo e tamén entender que cada un ten os seus tempos e que está ben, que o tempo é o que marca o teu propio camiño, seguir traballando niso con moito cariño, con paciencia, sen perder esa fe, porque ás veces faise longo o camiño, pero cando tes claro o que queres facer e tes claro que é o que che gusta, eu creo que esa é a fórmula, ter esa confianza. Sí, porque eu sobre todo por o que dicías ti, non? Que ao final que teñas pouca xente non quere dicir que estés a facer sexa necesariamente algo malo, sino o mundo da música e a vida en xeral funciona si tes contactos é máis fácil que non é que só con contactos vayas a chegar a estar aí arriba, pero é máis fácil Exacto. estar en sitios se tes ese sustento económico ou ese discográfico ou ese sello ou ese manager ou esa persona detrás que te pode mover porque te axuda nesa parte, é evidente que vas a estar máis para arriba, pero non quere dicir que ti estes, pues ti vas mañán a actuar, tes 20 personas, non quere dicir que ti estes a facer algo malo, senón, bueno, pues hai circunstancias que tamén influen a que a xente non vaya, non? Porque pode coincidir que o día do teu concerto, por exemplo, sempre conto unha anécdota dun grupo que fun a ver aquí na Ujú. Coruña, que era eu solo, o sea, eran dous grupos, era o telonero, un grupo que viña de fora, e máis era de outros factores que influíron, pero Sí. para os teloneros era eu solo. Que pasa? Coincidía que era un día que había fútbol, que despois do fútbol, ao lado do estadio, había concertos gratuitos, e ademais, aparte desos concertos gratuitos, estaba actuando, non me lembro quen era, pero era un grupo destos que xa levan anos tocando, que xa moven masas, e claro, coincidiron todas estas cousas que diste, se non hai eso, igual hai máis xente. Pois pode ser, pero indudablemente eu tamén eu sabía de xente que iba a ir e digo, que para que vou a pagar entradas se teño aquí os concertos gratis. Claro, tamén influen esas cousas a hora de ter xente. Mogollón, sí, tamén incluso a tendencia de agora das persoas que entendo que estamos nun momento complicado, que a xente ten menos ganas de sair, menos capacidade económica de sair a acudir a concertos, entendemos que o luxo ou tendemos moito a focalizalo en festivais e non ir tanto a salas, a apoiar artistas máis pequenos, pero o caso é que hai artistas que non me gustan en absoluto cheando estadios,
hai artistas que admiro moitísimo e teñen menos afluencia de público, e tamén que cada un é libre de escoitar o que lle mola e igual as tendencias actuais tiran para outro lugar, Mm. para máis artistas de, pois non sei, de entretemento e demais, e os que queremos facer unha música un pouco máis marginal, digamos, dentro do que cabe, fora dese sistema do que se escoita máis nos 40 principales, pois é un circuito máis pequeno, pero non por iso menos importante. E de feito, eu gústame dicir como que ademais que agora as letras as estou enfocando ao que eu quero contar realmente, porque durante moito tempo dixéranme como non te politices, non está guai que utilices mensaxe política nas túas letras porque iso vai repercutir no teu público, en que teñas menos ou en que non toques en certos lugares, que iso é moi impresionante tamén, porque eu, por exemplo, considero que as miñas letras sí que son políticas tamén porque a vida é política, pero que a manifesto dun xeito Mm. claro. Non obstante, non é unha música violenta, é unha música que di unha mensaxe, eu creo que dun xeito bastante amable, aunque aínda que contestatario, non? É Mm. cortante, pero non é un tema violento porque eu mesma non son así. En calquera caso, dixéronme iso, non? Como non te politices, tal, e agora digo, pois mira, honestamente prefiro tocar para 20.000 persoas sendo lo e dicindo o que quero dicir e facendo o que quero hacer, que para 1.000.000 facendo unha música pola que me vendín, que non quero facer e que non me representa e que creo que non aporta. Mm. Hostia, mola. Mola, e acabas de dicir unha verdade absoluta, e vamos a falar xa, bueno, unha cousa que non dixen ao principio, que fai tempo que non o digo, estas conversas non hai guión como tal, entón, igual vamos para diante, vamos para atrás, xente, o sea, non vos preocupedes, igual pregunto outra vez cousas que preguntei antes ou sobre eses temas, pero é que acabas de nomear o de politizarte como tal, ou de, bueno, ter letras máis políticas ou máis reivindicativas que o que hai ahora mismo pues, no que queres sacar, ches e activismo cotián. Activismo cotián, por exemplo, para min é a mostra perfecta do que acabas de decir. De que unha letra política, unha letra moi reivindicativa, unha letra na que denuncias unha situación, por exemplo, laboral de que estás traballando e todas horas que solo pensas en que chega o fin de semana e despois veño outra vez a traballar e estás traballando para unha persona que ti lle importas unha mierda, que somos números, basicamente, e sin embargo, ti non usas as palabras que acabo de usar eu. Non estás dicindo le importamos unha mierda. O usas dunha forma que eu creo que ata é unha canción que un pouco un caballo de Troya, no sentido de que, Ujú. claro, escoitas algo moi dulce, algo moi suave, algo moi soft, non, moi tranquiliño, e realmente non, que estás reivindicando moito aí nesa canción, por exemplo. Iso por aí vai, pero non porque eu busque como agochar, non creo que teña nada de malo o mensaxe que eu estou propagando, non? Senón que é o meu xeito de facelo é así, non? En vez de dicir, pois, ai, que malo, non sei que tamén, pois, pareceme guai, pero a mí mólame como escarbar un poquiño aí, non? Ser máis de, por exemplo, non sei, utilizar a palabra plusvalía nunha canción, non? Era algo como moi de, das miñas movidas. Pero, por exemplo, o momento do rap, creo que é como moi potente, moi cañero co que di, non? Tipo, se me quito a venda estarei máis experta, pero en ignorancia vívese contenta, ou prefiro o frío antes que a contenda, non? Mm. Prefiro pasar frío porque non teño cartos para pagar o calentador que se me estropeou, antes que protestar e reivindicar. Ese tipo de mensaxes non creo que para min son eficientes, son abertos a moita xente, pero no fondo todos sabemos do que estou falando. Evidentemente considero unha persoa activa na loita, no feminismo, noutros temas, e estou aí a pé de rúa, pero na música non é agochalo, é transmitiro como eu creo que é máis sano para o mundo, non? Mm. Como creo que máis mensaxes de odio, igual non é o que me apetece facer agora mesmo, non é o que a min me identifica, non son unha persoa que teña esa rabia dentro nese aspecto, non? É máis ben, veña, vamos despertando todos xuntos, por favor, que todos queremos o mesmo, non ser escravos, non? Máis por aí, como de, tíos, imos a observar o que está pasando. E algo tan básico como os dereitos que nos quitan, que son moitos, pero algúns que pasan desapercibidos, como por exemplo o tema do desfrute, que é algo que eu diño moitas voltas porque estaba metida niso, tío. Como que o capitalismo entrou na miña cabeza que era completamente contrario ao tema da productividade
Eu chegaba a estar como na casa, se me identifica moitísimo nos meus círculos de amizade como unha persoa superactiva que non para de traballar, que sempre está facendo cousas, o mítico de Elau, na traballando, na gravando, na ensaiando. É certo. Entonces, unha parte de min como que se sentía identificada e ben con iso. Era malo o momento de estou na casa tirada na cama, vendo YouTube. Sentíame mal, decía: "Buah, non estou aproveitando o meu tempo, tal". Perdoa, tía, como que non? O goce da existencia é algo moi interesante, moi necesario, moi pertinente, e o mereces, e o merecemos todos. Entonces, estar papando moscas tirado nun prado é algo que nos arrebataron e que temos que reivindicar, porque é o noso tempo de descanso. Eu creo e sei que non estamos neste mundo exclusivamente para traballar, ni moito menos, Mm. senón para poder gozar da existencia, que é o básico, que outro día estaba escribindo no tren, non? Unhas palabras que moitas veces fago escritura automática, simplemente pois vou observando o paisaxe e tiro para diante, non? E dixen eu, uah, somos os animais máis tontos que pode haber porque nos escravizamos a nós mesmos, somos os únicos animais que traballan para poder vivir. Ademais, para xerar un beneficio a xente que está de puta nai, aí arriba vivindo, non facendo nada máis que xerar riqueza a través de nós. Mm. Bueno, por aí vai a canción. É que tal cual joder, realmente é un tema que a min flípame, moitas veces falar con xente, non, que, vale, hai que traballar, pois vivimos nun mundo no que hai que gañar cartos para bueno, non habería tampouco por que gañar cartos, que de feito eu teño un coñecido que, bueno, que leva uns cuantos meses, de nómada por toda España de Huelva el, e ahora creo que está polo País Vasco, vai ca súa bicicleta e co su canciño por aí, vai recorrendo tal e vai vivindo prácticamente do trueque con xente tal, vai tal, duche isto tal, e vai máis ou menos vivindo, vai está de puta madre, está contentísimo, o cadero está en perfectas condicións, está todo genial, pero sí que estamos nun mundo no que, bueno, hai que gañar cartos, non? Hai que gañar para costearse cousas porque é o que hai. Pero flípame fala con xente que vive o traballo a outras persoas dunha forma que, contrario ao que ti estabas a dicir, non? De, no, pois aí teño que quedar aí facer horas extras, vou quedar, dame igual, porque o traballo, porque a empresa tiene que seguir para adelante, e como, joder, no, hai que disfrutar, é que se ao final, eu penso xa en partes máis personales de xente que coñezo, familiares que con 50 e pico anos, por culpa do cancro e demais, pois morreron, e eu cada vez que vexo eso ou vexo noticias de estos casos ou accidentes ou tal, e digo, hostia, é que, joder, 50 anos, igual traballando dende os 18, traballando 12 horas todos os días e sin librar durante non sei cantas semanas. É que te vas un día e a vida que foi traballar e non disfrutala para nada. E é triste realmente eso. E a pregunta é, a cambio de que exactamente? Mm. Cal é o trueque da túa forza de traballo? Está compensado todo o que ti estás empregando no teu traballo de enerxía, tempo, esforzo, etcétera, co que estás recibindo a cambio? Porque, por exemplo, eu poño aquí o punto de inflexión. O meu traballo, son unha privilexiada, os traballos que fago gústame moito, pero dende logo que descubrín que o que máis me gusta é pasar tempo coa xente que quero, é estar nun río escoitando o son da auga, é poder componer porque estou nun prado e síntome a gusto vendo a saída do sol, por exemplo. Mm. Eso é verdadeiramente valioso, non? Aínda que o meu caso sexa privilexiado de traballo de cousas que me gustan, tamén con todo o esforzo previo, non? Que eu son moi consciente de que iso foi algo que me custou moito, veño de familia humilde, de clase traballadora, é algo bueno, que tiven que elaborar, non? Non foi caído do ceo. Pero en calquer caso, non é o que lle ocorre a todo o mundo, non é a miña situación. Eu non podo ser unha observadora pasiva da vida. Eu teño que contar a situación dos demais e tratar de defendela dende fora se teño a posibilidade, porque parece que nada nos afecta ata que nos ataña a nós. Eu non creo nese tipo de mundo porque entendo que todos estamos conectados e a importancia de loitar uns polos outros e polas outras. Daquela, xeito que teño eu de concebir o mundo é como unha unidade, como unha interconexión humana, gustaríame poder xerar eso a través da miña música. Por eso é importante, eu cada vez estou máis contento con casos como o teu e, de feito, volvendo a unha reflexión que dicías ti, non? De non ser tan
por así decirlo, violenta a hora de cantar, non? De ser tan explícita ou que sexa de, eso, con malas palabras contar o mismo. Porque eu creo que ahora estamos nun momento tamén no que, vale, sí, hai artistas que son moi explícitos a hora de denunciar cousas, a hora de falar, pero eu creo que tamén estamos nun punto no que a xente, a forma na que quizás é máis fácil igual convencela ou facerlle ver, máis que convencer, facerlle ver a realidade tanto no mundo laboral como injusticias como a de Palestina, injusticias cas mulleres, todo as injusticias que hai ahora mismo no día a día, que non son poucas, máis dunha forma quizás como a túa, non? Máis, en certa maneira, educativas, máis que igual sumándolle máis violencia á violencia que xa hai, non? Que sexa dunha forma máis, eso, máis relaxada de, oye, pasa isto, atento, escoita, mira, que non, que tens que estar na loita, non? Senón facer ver que hai que estar na loita, non? Eu creo que son dous xeitos diferentes de velo e que uns apelan máis a un tipo de persoa e outro a outras, pero creo que as dúas son necesarias porque en conflictos tan importantes como o de Palestina, por exemplo, non pode haber unha ollada que sexa tan transixente. Mm. Explícome. Entendo que haxa unha radicalización cara a un pobo que está sometido, eso podo entendelo, entendo esos plantexamentos moi directos na arte, creo que son necesarios, pero creo que o meu papel é de outro tipo que tamén é necesario. Creo que pola miña personalidade, como unha loita moi clara, moi determinada, pero unha loita enfocada en de un punto máis amoroso co mundo. Creo que é o momento de xerar unha unión, pero igual ten que vir xente previa a min para xerar unha destrucción do que non está ben e que despois se poda reunificar. Eu creo que as dúas tendencias son necesarias na música, que ten que existir lo e ten que existir rebelión de inframundo. Ten que haber xente que dé as dúas partes que ambas son partes proactivas na loita, dun xeito ou de outro, é necesaria, é unha simbiose. É simplemente unha expresión distinta segundo quen sexa artista. Que non se me olvide preguntarche despois por Rebelión do Inframundo, porque houbo aí unha É colá, verdade. hubo aí unha unión que tremendo resultado o que saliu dali. Pero, volvendo a este tema de expresarse, de denunciar e demais, que sí que é verdade o que diste, non? Eu creo que a moita xente lle pode entrar mellor dunha forma, pero sí que é verdade que fai falta tamén esa parte un pouco máis violenta porque hai xente que igual, como se di, non, hai que darlle dúas hostias para que desperte, non? Toma, desperta que estás Pois dormido. Camila. Pero Sí. sí que é bo, non, que máis alá de que sexa no arte, pero que os artistas, a xente pública, non, de máis fama, menos fama, que vos posicionedes ou nos posicionemos en estos temas, porque a ti dicíanche, que non te politices, non tal, e vale, non te tes por que politizar na letra, porque se alguén escribe, lle gusta escribir de amor e de relacións ou de cousas banales e sen máis, pois perfecto, porque un ten que compoñer, non, o que lle pasa pola cabeza, pero no día a día, a hora de expresarse, joder, eu leo a xente que me gusta, que sigo, tipo Andrés Suárez, cantautores e demais, que as súas letras non son para nada denunciar a situación de Palestina, pero nas súas redes pois suelen poñer cousas e compartir denuncias e cousas para que a xente vexa, o tipo Ismael Serrano e demais, e ves como poñen algo así e xa lle pon, es que tú non tienes, tú eres cantante, non tienes que poner, no, hostia, perdona, ao contrario, o sea, tens que aproveitar esa posición para tamén, ainda que non sexa cas letras, visibilizar. Xusto, é moi importante ter un posicionamento político, que eu entendo que ás veces a xente entende política como partidos e non como no día a día, pero para min a política é algo moito máis individualizado que atañe a todo o mundo, que tamén ten pois esa segmentación dentro do sistema e que ten un sentido, unha lógica, pero o tema non é manterse ao marxe porque é imposible. A xente que di que a política non pode ser apolítico, todo é política porque é organización do mundo e dentro da capacidade que temos os artistas de chegar, porque isto é así, non? A través da música, de contactos, de seguidores, etc., podemos enviar unha mensaxe, que sexa Mm. unha mensaxe de convivencia humanitaria que mellore o mundo, non que o empeore. E temos que denuncialo porque somos agitadores de conciencias para unhas cousas e tamén para outras, para emocionar e para facer conscientes as persoas. Eu creo que é algo innegable a importancia que temos os artistas para difundir esos principios humanos básicos, esos valores éticos que promoven unha convivencia que sexa posible no mundo. É que nada, o sea, a xente que di, é que a política, vale, eu entendo que non queiras estar eh, atado
por así decirlo, un partido político porque 100%, nin eso eu os eso, sí. eu de feito a min é unha cousa, é público, eu nunha época, moi xoven, as miñas ideas iban por outro lado das que van agora, cambiei, abrín a miña mente, e eu daquelas era moi pechado, non moi pechado, pero era como que vía a política como se fose un partido de un equipo de fútbol, que, solo esto, solo esto, solo esto. E funme dando conta, e cada vez me dou conta máis, que sí, vale, ti podes votar ao PSOE, Podemos, BNG, Izquierda Unida, o partido que sexa, da igual, bueno, da igual, hai partidos nos que non, pero bueno, xente, se votades a Vox, non, vale? Pero podes votar porque ao final, pois a hora de votar, pois hai que buscar un pouco o partido que se acerque máis ao que ti pensas, pero non podes estar no, PSOE a muerte, PSOE sempre, porque, hostia, hai cousas que hai que criticalas tamén, non? Hai cousas que, joder, Eu creo non que non hai tanto unha política tan aberta en partidos tan grandes, eu son máis pro política de barrio. Creo que iso é esencial, o que tes ao redor e o tal que cual, está no teu círculo de actuación. tal O cual. teu veciño, a túa veciña, o que corre no teu círculo cercano, eso é importante, non? O que ti podes controlar, porque ao final buscamos estar cun poder alleo a nós que non chega máis aló do que chega ao noso vecindario. Temos que organizarnos en pequena escala para despois amplificala. Eu creo que como debemos traballar e como persoa de barrio sabe como funciona. É o que admiro do meu barrio de feito. Esa sensación de tribu, de comunidade, que se perde nun mundo tan grande, pero que se pode reunificar, porque o interesante para o sistema é manter os individuos aislados, emocional, física, mental, ideolóxicamente. E a nosa tendencia natural e humana é o contrario, é vivir en comunidade. Mira, o teu barrio, vou a volver a falar do colega este que dicía, que, por certo, xente, buscadeo en Twitch, que se chama Lemonadro en Twitch, e emite moitas veces as súas andainas o que está a facer o directo, que agora está nun barrio de, non sei de que zona do País Vasco, non sei que é. É un barrio, ocupa que contou, explicou como se organizan e é toda unha mancomunidade de xente que todo eu levo isto, ti me das isto, teñen ali unhas pistas de fútbol, todo é un barrio grandísimo, con todo perfectísimo, e un pouco que a forma de organizar o que decías ti, de mancomunidade de estar xuntos, o barrio aquel, todos unidos, e o barrio teu, que xa noutra conversa, vamos, é que eu creo que pouca xente coñezo que fale do seu barrio con tanto orgullo e ben falado como fas ti. É que o barrio deume moita conciencia social e deume moita sensación de tribu, que é algo indispensable na miña música e na miña filosofía vital, porque coñecín a parte máis humilde da sociedade e a parte máis implicada co que ten cerca, que eso é o que pode facer que as persoas avancemos, o estar unidos e unidas. E claro, eu sempre digo, non vivín a pobreza en primeira persoa, non me faltou de nada, tampouco me sobrou, pero sí que a mirei aos ollos e convivín con ela, e sei o que pasa no mundo, e sei o que é injusto, e sei como viven as familias obreras. Daquela eso, unha vez abres os ollos non podes pechalos, é imposible, e iso determinou moito da miña personalidade. Xerou tamén unha resistencia para estar no barrio ás veces, pois tes que facerte un pouco duro para estar nel, pero tamén tes ese empaque, esa sensación de pertenza, de unión, de isto todo o que me rodea é a miña casa. E eu sei que as veciñas están aí se me pasa algo, e sei que coñezo o fillo de, todo eso perdeuse un pouco, que é da nosa natureza, de orixe dos seres humanos e de outros mamíferos, de vivir de xeito comunitario. Eu, por suposto, creo que hai moito avance no mundo e non estou dicindo, volvamos ás cavernas, que un pouco así ás veces, pero bueno, claro, hai moitísimo avance en tema médico, etcétera, que é xenial, claro, que é estupendo o momento que estamos vivindo, pero estamos perdendo moitos dereitos polo camiño, estamos perdendo moito a identidade e a nosa natureza. Creo que o ideal sería atopar un equilibrio. Toda esta filosofía vital a estou plasmando na miña música a través da unión do urbán, do que ven ser o R&B, o reggae e o hip hop, coa música máis levada ao tribal. A xuntanza, a unión de tribu con barrio, de organicidade, de natureza con urbe, con cidade. É que, joder, vivimos nun mundo de redes sociales
un mundo no que temos mil formas de conectarnos e eu cada vez me dou máis conta de que estamos máis desconectados. O sea, a min flípame de joder, eu cada vez uso menos, uso o Instagram da Canle para promocionar cousas da Canle e tal, e as miñas contas personales cada vez uso menos porque me dou conta de por internet todo o mundo fala. Falas, te contestan, dan me gustan esas fotos, te comentan, todo maravilloso. Despois vas pola rúa, cruzas esa xente e prácticamente nin te saludan. E é como, joder, un pouco que distí, ¿no? Volver á época das cavernas igual non era tan mala idea. O sea, Unha tentada, polo menos, eu creo sería genial. eu creo que sí, porque eu, por exemplo, no meu edificio, non coñezo a nadie, a nadie. Fua, E levo iso é un bolo, E levo 7 anos aquí, onde estou vivindo eu agora, 7 anos, sí. Xente, porque que saludas no ascensor, intentas un pouco tal, ahora xa non intento nada, saludas o tal, nin te saludan, ou é como un hola, cruzan a cara, e é como, joder, hostias, e a min que eu lembro no meu barrio onde eu vivía en Cambra, aquí na Coruña, eh, que, home, non era ao punto no que ti estás definido como é a túa alí, pero sí que había outra, bueno, pasabas, saludabas a xente, sabías os seus nomes. Eu agora aquí de onde vivo é que non sei o nome, pero xa non do edificio, sino de nadie máis. O sea, é unha cousa loca. O sea, a min volver ás cavernas, volver un pouco a esa unión de estar todos máis xuntiños, eu en parte estaría encantado, eh. Sí, é que eu, por exemplo, co que contabas agora de non coñecer os veciños, os veciños de Coia eran a veciña de enfrente, Tere, e Xaime, como os meus avós, e coidaban de min. Veciña de abaixo, Paqui, tamén, a súa filla, amiga mía, amiguísima. E os veciños de enfrente, colegas do barrio cos que xogaba. Eu tamén estive moito na rúa e por iso teño tanto barrio dentro, porque eu xoguei dende os 7 anos ata que me fixen maior, miles de centos de horas e facía moitísimas falcatruas e, bueno, pasei no pipa. Permitiume ver moito, tamén na parroquia, que eu sendo unha persoa que se considera a si mesma atea, aínda que son espiritual, non creo ninguna, digamos, orde cósmica, mediante unha figura, non? Que diga, "Buah, eu rixo o universo", non creo niso, son espiritual, creo nas enerxías, en outras cousas, pero niso non. Non obstante, estiven na parroquia moitos anos da miña vida, que de feito chamábanlle a igrexa comunista, a miña parroquia, Cristo da Victoria, non? Oh, Sí, sí. Esa peña xuntaba a rapazada do barrio de todas as idades, condicións sociais, etcétera, e facía de nós unha microcomunidade onde se falaba do tema das drogas que impactaron moitísimo en Coia, sobre todo nos 80, e claro, quedaron os retazos de todo iso, de temas de sexualidade, de temas de pobreza, ecoloxía, e iso deunos unha apertura de mira brutal a todos esos chavales e fixeron unhas das labores máis importantes no barrio, todo o tema das monxas e os curas que estiveron aí loitando polos veciños e as veciñas que estaban morrendo por toda a droga que había no barrio. E o barrio, outra das cousas que a min me inspiran profundamente de Coia, porque claro, digo, Coia aquí, Coia lá, e a xente se cree que como, "Buah, que underground a tía, que malota, Coia, drogas, tal". Non hai nada máis de barrio que odiar as drogas ao uso, non? Do que se consume por necesidade de escapar da realidade na que vives ou porque que creciches con ela. mm. Non vai por aí. O meu orgullo é que o barrio foi quen de sacarse a si mesmo adiante coa loita das veciñas e dos veciños, dos curas, das curas, e da unión conxunta, porque alí ninguén quería axudar nin se metían. Era un barrio que estaba condenado ao ostracismo. Ali quedaba e todos esquecían o que pasaba ali porque que máis dá, son os fillos de obreiros, non? Que lles den. E nós o sacamos adiante. Os meus pais, os meus avós, as veciñas, os veciños, seguimos construindo para que iso non volva a suceder. É que vivimos nun mundo, xente, vamos a falar de música algo máis, despois, pero isto realmente é interesante falalo e por eso tamén quería volver a terte a ti para xa non só de falar de música, senón falar un pouco de isto que ao final deriva como estás contando na túa música. Pero como somos de ver a alguén, por exemplo, que eu cando se fala de non é defender as drogas, por suposto, nin justificar según que cousas, pero eu cando alguén digo, que mira ese que está nas drogas, tal, eu sempre digo, hostia, primeiro vamos a ver un pouco por qué está nese punto.
Porque o que dicías Súper. ti agora, non? Hai xente que hai que entender, eu sempre digo, entender ou comprender, non sei se entender ou comprender, cal das dúas, pero que hai xente que igual chega ás drogas porque a súa familia xa coqueteou tal ou está cerca, porque está pasando unha época moi jodida e non ten apoio e ve ese apoio falso, entre comillas, en me tomo esta droga ou tal, porque ao tomala se me van todos os problemas, e vemos como o drogadito. E non vemos que o drogadito non é un drogadito, é unha persona que posiblemente está pasando unha época jodida e o que hai que facer é entender e intentar buscar como axudar e non escapar, senón, pois, como fixistes vos, no barrio, de vamos todos a loitar a intentar para que todo vaya mellor, non? Sí, e tamén a devaluación desa figura do yonki, que ao final é como o yonki petardo que está aí tirado no chan, que, sabes, parece como unha figura casi irrisoria, e non é así. Eu lembro unha anécdota que é de hai pouco, do meu pai, que dicía que viu a un tío tirado no chan que debía estar postísimo de todo, pero o tío levaba aí como 2 horas tendido no chan e como era un yonki, ninguén se achegaba a ver se estaba ben, porque, estaría colocado. Pero aínda que este colocadísimo, pode estar tendo un golpe de calor, tes que achegarte a ver. Sabes, esas cousas como que parece que alexamos a ese individuo e xa non é parte da población, é outro tipo de humano. Esas cousas son as que nos desconectan a un dos outros. Pero claro, vivimos nun sistema que potencia esa marxinalidade nese tipo de persoas. De feito, eh, creo que é a maior causa dese consumo, que a xente quere escapar de un mundo que non funciona, dunha realidade que é letal moitas veces, son víctimas. Pero é curioso porque eu sempre digo, eu son unha persona, eu non oculto, eu bebo cerveza, eu tomo alcohol, quizáis Xa moitas veces, quizáis está moitas, normalizado, eu claro, tamén, un alcohol eso é como, que eu falaba con unha amiga, non, tipo, imagínate que nunha comida familiar todos ao rematar bebemos moitas veces como o chupito típico, non, de un licor de ervas, tal, pois imagina que pasaría se, por exemplo, rulásemos un porro toda a familia, sería como super raro e consúmese diante dos eso, nenos, pero é como que é o normal e que non o é, claro. donde se pon o límite? É que a mí foi gracia porque eu, por exemplo, vou con meus colegas e podo estar ultra borrachísimo e, se ve como normal, sí, mira, está borracho. E, sin embargo, pasou de xente que unha persona que estaba moi enganchada a X drogas e cando houbo xente que se enterou, uf, separado. E, sin embargo, do resto que estábamos enganchados ao alcohol, porque é a realidade, o sea, é así, nada, non pasa nada, non hai problema. E o que diste, non, o sea, imagíname esas comidas na casa, unha comida familiar con nenos pequenos. Eu, por exemplo, outro día, cumpleanos da miña fillada, estábamos ali tomando as cervexas, algún Coca-Cola, tal, ben, nada de desfase. Pero eu imagínome acabar e en vez do chupito que repartiu o meu irmán a quen quería, eu imagínome, xa non o porro, eu vou máis a repartir unha raya para cada persona. Esta conversa está saindo. O sea, eu xa vou ao límite. Xa, Ese, xa. eso, imagínate que alguén ve, o sea, ven vídeos do chupito e non pasa nada. E como vexan vídeos de todos tomándose unhas rayas, que lóxicamente, vamos a, porque se non se asuste, hai que, non é normalizar nin justificar nada, no. Non, ao contrario, estamos dicindo que o raro é Pero que unhas eso, drogas claro, estén apuntadas e que outras non, non? De todos os xeitos, é cuestión de como se manipula a visión de todo no mundo, de como nos amosan que o consumo de isto normal e disto non. E aí tamén temos que ter en conta, pois, a autorreflexión de pensar que é o que eu creo frente ao que me expón, non? Os medios, o mundo, etcétera. E fomentar ese pensamento crítico a través da arte, da música. Claro que non todo é falar só deste tipo de cuestións, de feito a miña música hai moitos temas como Chess que falan de amor, ou outros temas que están por vir que falan de experiencias pasadas, ou mogollón de cousas, pero sí que ter ese foco de profundidade para min na música. Para min sí é importante que non só sexa entretemento, que é moi necesario tamén, e como dixen antes, unha loita máis violenta ou menos violenta, pois unha arte que sexa, digamos, como non é educativo a palabra que quero empregar, como máis reflexivo, é mm, un arte máis de entretemento. Pois eu quero estar noutro saco. É o que pretendo facer porque creo que é necesario xerar ese debate interno
esa reflexión en todos os campos da vida. Entre eles, por suposto, a parte máis humanitaria, máis política, pero tamén en a relación con un mesmo e cos demais a nivel afectivo, por exemplo, en como vemos as relacións sociais entre as persoas, non? Como nos comunicamos, esa profundidade emocional que moitas veces arrebátase especialmente ao sector masculino da población, todo iso que se reflexe na música e que nos permita introducirnos pouco a pouco e ampliar as miras e ter dereito a cambiar de opinión, que eso creo que tamén pasa moito, que a xente se xulga como eu son isto, ou que unha persoa considera doutra, esta persoa é así. Pois son así hoxe, pero teño dereito a cambiar e a abrir a mente, porque parece que a tenacidade, o manterte cabezota nun punto, é algo que se premia, porque como que tes o carácter definido e demais. Eu creo que eu era así, eu pensaba como, eu son deste xeito e non cambio. E non, o bonito é poder cambiar e moverse, ir fluindo e aprendendo e expandindo, porque somos seres que viven en constante movimento. É necesario ampliar e cambiar, moitas veces aferrámonos a cousas que xa non somos por sentirnos recoñecidos en nós mesmos, por dicir eu son isto e dame seguridade entenderme. Eu estou sempre explorándome, de novo, permitíndome cambiar dende hai un tempo, aceptando que non son unha persoa estática, senón que sou un ente que flúe. É que non hai máis que ser autocrítico, ser reflexivo cun mesmo, porque ao final eh, pasa con moitos temas, non? Ti podes nun tema ter unha idea, pero coñeces a xente que está metida nese tema, no que sexa ou ten tal, te contan a súa experiencia e dis ti, hostia, que eu pensaba que isto era negro, pero é que non é nin sequera gris, o sea, nin sequera blanco, é que é gris. É que está, hai moitos matices como para dicir, ostras, pues cambio de opinión, e o bonito é precisamente eso, decir, joder, Sí. pues mira, estaba equivocado. E agora penso unha cousa que non era o que pensaba, e aceptalo, non? E aceptar que a xente cambie, o que decías ti, porque alguén está equivocado, o sea, está equivocado, ten unha opinión e de repente cambia e dicir, ostras, pues mira, pues oye, pues cambiou, pues viu esto de outra forma ou tal, velo como algo normal. Para min é loable, de feito, que en unha discusión, por exemplo, alguén diga: "Ostras, pois eu estaba noutro punto, pero entendo os teus argumentos, agora estou contigo". E parece que a xente eso dalle moitísimo medo, dicir: "Saíme da miña opinión, ganaron". E non é así, como ampliar a sabiduría, pero a min a xente máis intelixente é a que cambia de opinión. Aínda que, teño que dicir, que para min hai unhas opinións intocables que sei que non vou mudar, que son as que respetan aos valores Lo, humanos. Eso sei que claro, non é claro. imposible entenderme, claro. Pero logo noutros temas, sí, creo que ninguén ten razón, obviando o tema de dereitos humanos e animais, pero do resto, todo pode montar e hai que abrazar o cambio, outra cousa que aprendín. Eu non son quen son agora, senón quen proxecto ser nun futuro. Eu son a construcción da miña propia persoa. Ves? Xente, é que por eso tiña que volver por aquí, porque mirade que reflexións tan boas fai, para que anotemos e as teñamos aí. Bueno, Ben, aprendín de errar moito, de errar e de estar en malas etapas e ter que reaprender. Por exemplo, imagínate, eu na miña familia tiña bastante carácter de nena, por uns motivos que agora entendo tamén, pero era unha persoa que saltaba moitas veces, non? Que tiña ese carácter, ese lume interno. Era moi boiña, pero tiña o lume. Sempre me dicían como, ti tes moito carácter. E quedou eso na miña cabeza, non? Como que era unha persoa que tendía a xerar debate ou a abrir disputa, e co tempo cada vez me identificaba menos como é que nunca xero disputa, pero claro, seguía escoitando as voces da miña familia que me dicían: "Ti é que tes moito carácter, claro, tal". E digo que non me gusta nada discutir, sempre estou de borrollo ca xente e os amigos que coñecía cando crecía, como na universidade, dicían: "Ti non tes carácter, sé super tranqui tal, non?". E claro, de repente dis ti: "Hostia, que son eu? Teño carácter?". Porque é como algo que parece que naces con mm, iso, non o podes cambiar, non? E logo chega o punto de dicir, podo escoller? Quero ser unha persoa con carácter ou quero cultivar esa parte máis calmada e pacífica en min? E iso descubrino tamén grazas á terapia. A terapia con psicólogo da aquí en Vigo, que estou moi agradecida e creo que é moi importante coidar a saúde mental e entender que temos dereito de cambiar e a necesidade de o poder de facelo. De feito, eu, grazas a todo isto, estou
moi feliz, pero todas estas leccións que aprendín non as aprendín da nada, foi base de errar, errar, errar e logo ver o que a mí me servía ou o que o mundo me daba a entender e coñecía. Non é como unha sabiduría de, "Buah, son unha crack, teño unha sabiduría emocional", non, é como, pois aprendín a base de golpes e quedei co bo e agora vexo as cousas doutro xeito. E iso me enriquece un montón, porque é un modo máis amoroso de ver a vida. E cando ti te respetas a ti mesmo, respetas os demais e ves esa conexión entre todos, entendes que o mundo es ti es o espello, o reflexo do espello do mundo, todos estamos conectados e que todos os animais, as persoas, todos os seres sentintes merecen respeto e amor e que todos teñen medo á dor e á morte e que somos un todo. E con iso cambia a túa percepción, cambia moitísimo. Por suposto que non son Buda e teño as miñas cagadas, as miñas mañás de mal humor de vez en cando, non teño moitas, pero ás veces as teño, as miñas malas conversas ou as miñas malas palabras, pero tamén teño a capacidade de arrepentimento, de pedir perdón, de aprender e de cambiar para mellorar. Buah, é que pouco que añadir realmente ao que acabas de dicir, que me flipan estas reflexións, me flipan porque das no clavo a moitas cousas importantes. Das no clavo a moitas cousas importantes que non somos conscientes e que, pois mira, a moito nos costará chegar a ese punto ou entender as cousas desa forma e creo que é a forma, non sei se correcta ou adecuada, perfecta de como ver a vida, pero sí creo que é a mellor forma que podemos ver a vida ou como afrontar moitas cousas. Eh, Pode ser unha axuda, non? E hai moitos camiños, eu atopei este, e igual o de outra persoa que me escoite non é exactamente o mesmo, pero sí lle pode dar como unha pista no mapa, non? As primeiras pegadas do que está por vir. Eso creo que é suficiente, que é inspirador, non? Deixarte embriagar polo que outros te contan e montarte o teu microuniverso. mm, Contaxiarte da xente, aprender moito dos demais, que todos temos moita sabiduría no interior e toda a xente é merecedora desa escoita. Mira, vamos a falar de escoitar, vamos a volver un poquinho á música, porque dicíache antes, que quería preguntarche por esa colaboración, por esa canción, por esa obra maestra, teño que dicir, obra maestra con Rebelión do Inframundo, ese Nada é para sempre, no cal ti participas dentro dun coro, porque Rebelión xa os coñecemos, a Nervo, a Oreste Alberto, DJ Paul, Rebelión xa está, o sea, Rebelión, vale, están aí, xa Sí. sabemos quenes son, magníficos, do mellorciño que hai agora mismo, a ver se poden actuar, oxalá que poden actuar en Vigo, que están aí no terraceo, a ver se poden actuar Sí, na terraza, a sí, ver sí. si sale, pero que ti estás nun coro con Goiza, con Mario Riverwood, con Pou, Miri Matos, Laura Mercy, Laura Taca e Cervi, em, que quedou tremendísimo o resultado, o sea, é unha cousa loca. Como foi? Como chegou a isto? Como surgiu? Como foi que ti recibes esta noticia? E como foi facer esta canción e facer este vídeo? Foi un regalo, que che vou dicir, foi un agasallo, porque chamoume Goiza, contactou comigo, que Goiza e eu coñecémonos dende hai moito, de jams e demais, e ela teme moi normalizada porque é unha tía moi humilde e moi amable e estupenda, pero é que eu, de adolescente, escoitaba as súas cancións e parecíame como incrible, e agora parece máis incluso, non? Era unha tía que eu admiraba, entón de repente estaba chamándome por teléfono ou estaba como fan, ¿no? Total, absolutamente. Díxome se quería participar nun coro gospel montado por ela, coas súas armonías vocais, que ela é super crack, como cantante, como compositora. E claro, como ia dicir que non, eso era como un, unha honra, sabes? Que alguén a que ti admiras colla e te chame para facer algo xuntas porque confía no teu talento e ademais cun grupo como Rebelión que é moi significativo, encántame, pareceme uns cracks. Foi un agasallo, foi xenial e te sintes super ben, super valorado e tamén
ao punto de dicir, cova, quero e podo aportar a isto, non? Podo dar coa miña voz unhas das notas que farán parte desa canción estupenda que saiu, e ademais foi unha xornada de grabación moi linda, moi agradable, cun ambiente bonito. Creo que crear simbiose entre músicos é moi importante e que os que están arriba abran as portas aos que estamos chegando, os que estamos chegando aos que están na liña de saída, ir creando esa simbiose musical e artística que eu creo que existe, que en Galiza, polo menos, son xenerosos e xenerosas as músicas. Mm. Creo que estamos portándonos ben e vexo colaboracións de, por exemplo, pois, Tanxugueiras con Fillas de Casandra con Mondra, e van como encadeando, non? Iso é moi necesario, porque é o que dicimos, hai 2 días o que estaba arriba estaba abaixo, entonces temos que entender as posicións de cada un e valorar o talento de todos. Eu síntome moi a gusto nesta comunidade musical galega que hai nestes grupos, grupos como pois Conhiden, por exemplo, que me levo super ben, de Ninjures, toda esta peña que a admiro e a quero, que son moi conscientes de que están nunha posición guai, que aínda poden crecer máis, pero non perden os pés do chan e seguen sendo tan encantadores e encantadoras como sempre. É que a mí me... No, xa non me llegou ao principio, pero me nomeas a Hidden e... É que Hidden é É maravillosa. é tremenda. O sea, eu das persoas da escena galega, quero moita xente da escena galega, non? Xente que foi pasando por a calle, pero é dunha das que eu lle teño tanto cariño, tanto aprecio, e quero que lle vaya tan ben todo que Oxalá, que me oxalá. flipa, porque tamén joder, unha muller que tamén tivo as súas épocas, tivo as súas, foi facéndose como persona e facéndose como artista, e tamén é alguén que curra igual que ti curras, o sea, sodes dous exemplos de mulleres que currades e que vos facedes a vosa carreira e que tedes claro ou moi claro como queredes enfocar todo e como que facer e me flipa, o sea, me encanta, me encanta. Hidden e eu levamos xenial, é unha tía que creo que ten unha proposta artística moi singular, que a tía é unha crack, é moi creativa e aparte que é unha persoa xenial, é super xenerosa. Hidden dende o Moi principio, xenerosa. sí, era como, tía, se a ti se che dá mal isto, porque estivemos no programa de Son Emerxente xuntas. Se a ti, por exemplo, con TikTok, son un puto desastre, en xeral coas redes, e Hidden as controla super ben, pois a tía xa viu en plan, eu che axudo, eu che ensino, e de feito, a ver, se facemos un chamamento, outra vez, Hidden e eu cada mes e medio máis ou menos dicimos, temos que facer un tema xuntas, para cando a colabo, estamos todo o puto rato con iso, así que chamamento a Hidden, agora, xa publicamente, non, tía, facemos algo, porque estou por chamala agora, es que estamos cada 2 por A 3, ver, o noso tema. a ver, eu iba a sacar ese tema agora, o sea, iba a decir, oye, tedes que facer unha colabo porque, mira, eu mañán, bueno, xente, o tempo, mañán de cando estamos grabando isto, fai uns días de cando Semitas. de cando se emite, que a vou a ver mañán en Pontevedra no Bo Ah, Surfing, no no Surfing, leres, sí, entón, guau. xa lle vou dicir, mira, onte falei, Sí, sí. o sea, tedes que poñervos xa ca colabo, o sea, me da igual que ahora teñas esa actuación, me da igual, me da igual. O sea, Y eso, non ensayes, é máis importante ahora mismo facer o colabo que ensayar, é o que hai. Porque eu creo que no voso caso pode ser unha colabo que pode quedar moi guai, porque sendo distintas, creo que podedes empastar, claro, eu aquí como se fose un experto musical, sabes, como se eu supese de compoñer. nunca sabes, porque pero escoitas moita música, vas a moitos concertos, eso dá moito Eso oído sí, e coñecemento, é sí. é que Eso é verdade. creo que sí que poderías, empastar moi guai aos vosos estilos, en algo Sí. que aparte creo que pode ser moi novedoso, algo novedoso, pero que pode quedar moi guai, o sea, que ten que ser, o sea, xa está. Eu creo que sí, aparte que eu creo que as dúas somos moi parecidas en que temos moitísima creatividade as dúas, estamos todo o rato pensando en movidas e nos metemos como en 20.000 cousas á vez, entonces como que nos volcamos moito no proxecto creativo e temos moito cariño. Entonces, de aí só pode sair algo bo. Agora, o que temos que facer é poñer data, porque as dúas queremos. E, de feito, estamos coa coña sempre de
Hiden que como super vampiresa, eu que son máis fadiña, non? Como facer ese rollo así fantasioso buenísimo. É que eso pode quedar algo así por aí pode ser tremendo, o sea, xa está, ten que ser. Vale, o sea, esto ya está, esto va a estar público, co cal, Hidden Team, todavía non dixes que sí, pero está dito, xa está firmado. O sea, eu son o teu representante, vale, xa está. Non poña data eu, pero xa está en breve. O sea, nesta semana ou a seguinte, quedades un día e xa empezáis a traballar. Temos que facelo e celebramos con outra paella vegana. Este mensaxe o entende Hiden. Mira, Guapa. vou dicir unha cousa de, xa que dixo o de paella vegana, eh, teño que dicir que Hidden abriume a mente, falábamos antes de cambiar de mente, Bien. cara a comida vegana, cara a probar cousas, non irme, porque eu son moi carnívoro, é moi difícil, eu sei que para min irme de ser carnívoro vaime costar, é algo que tampouco nunca me puxen en serio, non? Tal, porque, bueno, cóstame un pouco por lo que sexa. Pero, houve un día, foi o ano pasado, si, o ano pasado, que ela actuaba actuou no Noroeste, aquí no Noroeste Pobre, aquí na Coruña, e despois de actuar, estuve ali con ela no backstage aí tal, e claro, tiña comida vegana. Se queres comer tal un pouco, e eu tiña fame, pero que sei, estes prejuicios que temos, non, de comida vegana, que sei, non sei que tal. Non me lembro exactamente que era, pero comín varias cosas que tiña ali e dixen, ostras, pero este está rico, está genial. E dende esa, eu era aí aquí un sitio na Coruña que se chama se me acaba de ir o nome. O Meliora? No. Bueno, non me sale o nome. Hai un sitio aquí na Coruña Que que te mantéis para pintar? sí, Sí, encántame que teñes comida vegana aí super boa. Encántame. fun aí, das veces que fun hai comida vegana, teñen comida que non é vegana, e sempre, se vou con xente, mínimo unha cousa da carta Vamos, vegana a pido porque seguramente eu, se non chega a ser, por máis cosas, non só por pero se non chega a ser por eso, non chegaría a ter estado nun sitio e decir, voy a probar. E aí me flipa todo o que que hai. guai. Alégrome un montón. E esa chispiña da que falábamos antes, de como a xente nos inspira, aínda que non sexa só o noso camiño ou exactamente igual, pero como que nos mete algo no corpo que nos abre as miras, Mm, pois, Fide, moi ben, victoria para o mundo eco-animal friendly. sí. Moi ben, tía. Non é completo, recoñezo, pero bueno, pero xa Iso, tío, hai que ser agradecido coa xente que dá pequenos pasos, non? xa Porque está. eu, por exemplo, eu son vexetariana con proxección de veganismo, non? Creo que esa é a meta. Pero estuve en transición, levo 2 anos e medio, máis ou menos, sendo vexetariana, cunhas analíticas estupendas, resultados divinos, así que contentísima e coa decisión ética e moral que polo que eu tomei. Para min é moi importante valorar os esforzos, por pequenos que sexan, da xente, aínda que non deixe de todo a dieta carnívora. Creo que é un pequeno paso que ti digas de vez en cando como comida vegana. Está genial, tío, noraboa, non pasa nada. Ojalá que no futuro incluso des máis pasos e ti te sintes cómodo. Home, Eu con miña ética estou ben, ti coa túa tamén, pero bueno, que mismamente se pode. Mira, mismamente, mirando un pouco as food trucks que van a estar no Lérez, non? Que vai haber varias, vi unha food truck que non me lembro agora o seu nome, pero que vin que tiñan un raxo vegano, vin a pinta que ten e dixen, sei que unha das cousas que vou comer cando este ali, mañán ou o sábado, vou ir ali e vou comer ese raxo. O sea, porque viño unha pinta e digo, teño ganas de probalo. E iso seguramente noutro momento xa non o faría, nin miraría o que ten ese sitio. Ahora miro e digo, oi, pois por que non? Porque ao final así vai haber hamburguesas de carne, vai haber tal. Vou probar este raxo, porque unha hamburguesa dun posto calquera a podo comer en calquer sitio. Este raxo vegano deste sitio, pois non o vou poder comer. Vai ser algo que, por exemplo, se vou comer. O sea que, bueno, Bonitísimo eso, tío, alégrome un montón, qué guai, é genial. o sea que, bueno, pouco a pouco, a ver, pouco a pouco, a ver. Todo, Ia dicir algo antes que tiña que ver co de Hidden, pode ser? Sí, xa sei, que teño aquí tamén algo que creo que xa sabes, porque compartín en Instagram algún story, pero
ti sabes que estou traballando con outro artista moi guai, galego, Mm. non? Con quen é? Me acabas de pillar ahora mismo, ¿eh? Non, non o sabes, estás mentindo. No, no, es que me estaba quedando ahora mismo en blanco. O sea, estaba, digo, mierda. Sí que sabes porque me escribiches, diciéndome, buah, ven se colabo con Rodce, Produ de Lontreira. Es verdad, sí, guau, guau, qué ida de olla se me acaba de ir ahora mismo. Sí, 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 sí. que estás con él, sí, Eso sí. ben forte que flipas. Estivemos a semana pasada, sí, a semana pasada traballando. Es verdad, sí, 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 E sí. ia contar de máis, pero bueno, estamos facendo algo xuntos moi, moi A potente. ver, estamos ahora mismo en familia, puedes contar, no pasa nada. Um, No, no, porque no vaya a ser que. de roce, podo dicir que estamos traballando xuntos, xa non que, pero vai ser unha cousa super tola. Creo que non coñezo a ninguén en Galicia. Igual hai un tema de Lontreira que ten un pouco vai por aí, pero algo como isto creo que non o escoitamos todavía. Estamos como nun proceso moi conceptual e creativo, estamos traballando nesos temas e non quero nin dicir que xénero é, pero é super guai, É que de unión, de comunicación, de todo o que estamos falando hoxe. outra persona do mundo da música, falabas antes das sinergias, de esa unión, outra persona que a min me flipa, que estiven con el outro día, que estivo aquí bueno, que actuaron aquí a 100 metros da miña casa, no festival de Aquí tamén se fala, e estiven con el despois do concerto, un bo anaco falando e tal, e é unha persona que tamén me gusta moito a súa visión da música, as súas ganas que ten, porque a min unha cosa que me flipa, porque ao final el pois está con Lontreira, Lontreira o están petando moitísimo, grupazo absoluto, xente, se podes ver en directo, é unha maravilla, Adri en directo me flipa como fai, a forma na que eles tres se complementan moitísimo no escenario, e sen moitas parafernalias enche un escenario dunha forma bestial, e el podía, como calquera persona, no, teño este grupo, vai de puta madre, solo me centro nesto. E non, é unha persona que é como a ti, como a Hidden, o sea, de Moi que furacán, ten sí. que traballar, ten que estar en moitas cousas, a cabeza vaille para probar este estilo, para probar esta cousa, e sí que é verdade, me estaba lembrando da historia que cando te contestei, que me flipou Sí. porque, joder, me mola que surja esa unión tamén, que poidas facer algo que igual non pensaríamos que pode pasar, e aí está en proceso de. Sí, é genial. E xuntando artistas que facemos cousas distintas, que, bueno, digamos que hai bastante conexión, non é que este facendo de repente copla, non? Estou facendo como o meu estilo, que sei, e está genial. Pois é como se xera música moi nova, porque todo o que está na miña cabeza, todos os meus temas os compoño eu, pero cando te xuntas con outro artista, tendes como que a moldarvos un pouco uns aos outros, que, por exemplo, Rodce é boísimo niso, non? Como que capta moitísimo peña e sabe traballar moi ben para que sexa algo que te represente. Pois creas algo que ti só nunca farías, Mm. porque non tes esa parte de concesión. Ti sempre estás a gusto co que fas, pois poder dar un paso atrás para intentar contentar ao outro, atopar o punto intermedio é moi interesante. Ás veces os artistas somos un pouco como tercos, non? Coa nosa visión, a nosa arte, e isto te obriga a abrir as miras. É moi guai para facer un produto novo e original, que, bueno, chamolle produto a canción, porque realmente, día de hoxe, pois é como se trata, non? Como un produto, pero bueno, a creación soa máis bonito. Cal é entonces, estás traballando nesta canción, pero cal é un pouco o teu planning de futuro? Que é o que podemos ver de ti, escoitar de ti, en canto a temas? E tamén, non sei se hai algunha actuación ou algo previsto, aínda que non se poida contar, porque isto sabemos como é todo, non, que pode haber cousas, pero non sempre se pode contar, porque hai plazos ou hai situacións para poder anunciar, pero como van a se presentan para ti os próximos meses? Nos próximos meses eu estou moi centrada en finiquitar o meu primeiro EP, que de feito estou tan inspirada e rodeada de xente tan guai que incluso estou pensando en ampliálo e a ser de 4 temas, igual ten algún máis, todavía estou vendo. Hai moitos que xa están finiquitados, outros que lle quedan nada, mezcla, máster, pouca cousa máis, está moi avanzado, vai saír en outubro, co selo discográfico Galún, co que traballo agora, polo momento, como que a miña enerxía está toda no discurso conceptual de ese EP, na parte musical, todo o meu corazón posto nel.
Non obstante, tamén teño concertos en veráns que non podo dicir todavía, pero este ano estou máis centrada no EP. Ese é o meu obxectivo, é o cambio musical, non? De levalo máis eso, ao tribal, ao reggae, levalo a un estilo un pouco diferente ao que estaba facendo, que encaixa moi ben, segue sendo urbano, pero bueno, darlle unha volta de rosca, preparar moi ben o directo, que vai ser moi explosivo, moi novedoso, Mm. e logo para sí, sí, o directo vai estar moi guai, porque levamos agora algo de base pregrabada para xerar atmósfera, porque levamos sons moi tolos, non? De, pois, eu que sei, enerxías naturais, lume e tal. Despois levamos a batería e o octapad para ter a mezcla de electrónico con acústico e levamos percusión do mundo, que en vez de arbucas, etcétera, para darlle ese punto como Uh. sí. E logo teclados, baixos, etcétera. Vai a gañar moitísimo empaque. O EP ten as mellores cancións que compuxen na miña vida, sen dúbida, Mm. as mellores, pero brutais, o sea, xa non podo estar máis contenta. E despois xa pensar todo o ano que ven de booking, de xiras, etcétera, pero por agora a enerxía focalizada no EP e tamén con esta música que estou facendo con Roce. Pois, xente, como todas as conversas, na descrición do vídeo van a estar as súas redes para que estemos atentos a esos concertiños que poden salir, a esas música que vai a sacar e sobre todo a que chegue pronto esa nova música, que cheguen esos directos porque, joder, xa para ir pechando, non? Pero eu hai sempre debate, non, co de actuar con música pregrabada, solo as bases e demais. Hai situacións non moitas veces que ao final os cartos ou situacións, pois ao final Xa, oblígante a levar solo tal, pero eu que se fagan cousiñas en directo, a pouco que sexa, non, que haxa unha guitarra, que haxa un piano, que haxa non sei que, me flipa porque ao final dá outra aura, non, aos directos, dá outra cousa de máis orgánico. Por exemplo, vía outro día no Son do Camiño a un rapaz que a mí me flipa moitísimo, Relsby, que me ujú, flipa. É curioso porque Relsby me flipa en directo, en Spotify me flipa cando o vexo en directo durante un mes, me flipa sí, moitísimo, e despois me costa escoitalo porque desconecto. En Spotify o noto como demasiado artificial. E sin embargo en directo leva tres coristas que son unha pasada como cantan, leva a batería, leva a guitarra e é como, buah, é que estou ao mismo, é distinto. E Sí. cambian, é unha maravilla cando pasa eso. É Sí, unha eu gozada. aposto moito por levar música en directo, sen dúbida, e de feito non entendo as secuencias como temos unha secuencia que sostén toda a canción e logo meto adornos por riba. Non, a secuencia é un instrumento máis, é parte de todo. Pero a miña música é moi orgánica. É música, porque eu son música de banda de toda a vida, sempre toquei con banda, e iso non vai cambiar. O que pasa é que quero meter cousas a maiores e tamén reavivar ou seguir matizando ese concepto de unión de orgánico con modernidade, de tribu, con barrio, con urbe, todo isto, non? Todo ese mundo ten que ter sentido tamén na posta en escena. Mira, algo que o que estás a dicir se ve perfectamente nas os singles que estás presentando, tes publicados dous vídeos que Sharking House Session, que xente, o sea, ida a canle de YouTube, vai estar na descripción, ida a canle de YouTube a ver, o sea, parade agora mismo se queredes a conversa e ida a ver os vídeos porque, joder, que estaba aquí abrindo para decir un pouco porque estás acompañada, guitarra solista de Alex Mufasa, batería e percusión Jorge Guerra, guitarra Jorge Guerra, teclado Jorge Guerra, bajo Jorge Villar. O vídeo é preciosísimo de ver e unha forma de esas cancións de velas de outra forma e sentilas completamente distintas a como se poden escoitar co Spotify. Cambia por completo o asunto. E Sí, mola, mola. é genial, é esa experiencia audiovisual que intento impregnar na miña música, porque me gusta moito o cine, porque lle dou moita importancia a esa parte de imaxen e conto co meu director de foto, que é Alex Mufasa, que o adoro e confío moitísimo a produción audiovisual nel. É algo que tamén de novo volvemos a todo ese mundo interno, non? Dunha parte de natureza, pero domesticada polo home. Eso queríamos reflectilo tamén, como Mm, que todo forma parte dun mesmo discurso que lle dá moito empaque ao proxecto.
moi guai, a min me flipa, me encanta. Moitas grazas. Pois, creo que non que poidamos deixalo, porque realmente poderíamos estar, 1000 horas máis falando, porque está sendo unha conversa moi interesante, pero, como en outubro se viene el EP, eh, Podemos falar cando saia. eu creo que, non hai 2 sin 3, non, que se dice, non hai dúas en 3, Total. e creo que unha terceira conversa presentando o EP ou xente falando de cousas, porque ao final Sí. a min flipame máis estas conversas, e o digo totalmente en serio. De feito, as últimas que publiquei van casi máis por estas partes non tanto personales, pero sí ideolóxicas ou de pensamento en determinados temas, porque, joder, ao final, vale, falar da canción, sí, a composición, a grabación, vale, está guai, non? Interesante tamén sabelo, pero al final a canción fala por si sí mesma, non? Quer dicir, por Ujú. exemplo, a semana pasada falei con Javi Chapela, eh, e el non lle mola falar da composición, non lle mola falar Ujú. de o que lle inspira a canción. El di, eu saco unha canción inspirada no que sexa e eu quero que a canción a xente escoite e eu falo a mellor a unha parella, pero eu quero que a persona que escoite igual pense na súa avoa Claro, e non quere falar. Entón, claro, eu me conta claro. digo, por que centrarnos en eso e non nestas cousas que teñen que ver ca música, pero que non son tan importantes. Por eso digo que igual é Sí. conversa po EP, pero do EP falamos dúas cousas e o resto, pois, o que vaya surgindo. E Que pode vémonos ser. no directo. Espero terte, que es un público excelente. É un gustazo terte ali. Sempre Home, moi agradecida contigo. eu se podo, ben sabe Dios, ben sabe todo o mundo que eu a todo o que poida ir, salvo que non poida Faremos. por tal, ali vou estar e de feito, joder, ti me es un público que a xente que me gusta ir, eh, que se publicou agora o programa da Galega Fest, este programa que fixeron os da Sí, Galega, sí. que foron Leria, futuro alcalde, Monolius Dope de Rapans, e o estive vendo onte e salgo, en cada canción me enfocan dando todos, hai momentos que son moi meme, son momentos moi meme de Dios, que digo, bueno, pues son así nos concertos, a min me gusta darlo todo, o sea, que Pues conta. sí, como tiene que ser. Así lo estamos nos concertos, Home, para eso estamos. eu digo unha cousa, eu a min ir a un concerto para estar quieto, sen cantar, sen bailar e sen volverse loco, home, se un concerto de música clásica, por suposto, claro, música clásica non vas a estar saltando, vale, entendo ese ámbito, pero nun concerto no que no teu, por exemplo, eu vou cantar. O sea, Pues sí, vou facer os coros, destrozar a canción cantando eu, pero vou cantar. destroza. Ese para bailar vou saltar e o vou dar todo porque eu concibo a música en directo desa maneira. O sea, Total, é unha experiencia de liberación. Para min ten que ser salvaxe estar nun concerto. pois nos veremos nesa experiencia salvaxe Queremos. cando se publique, nos veremos na próxima conversa. Xente, moitísimas gracias por ver esta conversa, espero que vos gustase porque como foi a outra e como sabía que iba a ser esta, moitas reflexións, moitas cousas para escoitar e non para cambiar de opinión, pero sí para sentar as bases de igual reflexionar de como queremos afrontar a vida, a música ou o que sexa o traballo ou o que queiramos. E nada máis, a despedida é cousa túa. O sea, vouche deixar a ti a despedida, as últimas palabras para pechar isto, a última reflexión que ti queres, xa falaches moito, pero quero que fagas unha última reflexión e cando ti pares de falar, se acaba isto. Vamos. Se acaba isto, Vale, sí. última reflexión, traballar menos, desfrutar máis. Listo. Chao, xente.